Bos días a todos e a todas. Iniciamos o pleno de 30 de setembro de 2022. Vai a ler o señor secretario un manifiesto de todas as forzas políticas sobre o tema de Día Internacional contra a Explotación Sexual e Tratamento de Mulleres, Nenas e Nenos. Ten a palabra o señor secretario para ler o manifiesto. Manifesto. Día Internacional contra a Explotación Sexual e a Trata de Mulleres, Nenas e Nenos. Cada 23 de setembro conmemórase o Día Internacional contra a Explotación Sexual e a Trata de Mulleres, Nenas e Nenos. A trata de persoas supón unha violación dos dereitos humanos que ten diferentes rostros como a explotación sexual, explotación laboral, traballos forzados ou tráfico de órganos. Todas estas manifestacións, estendidas por todo o mundo, son a manifestación máis extrema da pobreza e da desigualdade. A trata de mulleres con fin de explotación sexual é unha das formas máis dolorosas nas que se manifesta a violencia contra as mulleres e un dos máis terribles negocios en todo o mundo. A trata con fins de explotación sexual é unha vulneración dos dereitos humanos que está relacionada casi sempre coa violencia, a marxinación, a dificultade económica e a cultura sexista e patriarcal. Segundo datos de Nacións Unidas e da Unión Europea, as mulleres e as nenas representan o 71% das víctimas de trata detectadas en todo o mundo e o 80% das identificadas en Europa Occidental. O 95% delas acaban explotadas para a prostitución. A explotación sexual é a forma máis común de explotación, 59%, seguida do traballo forzado, o 34%. A trata con fin de explotación sexual non pode desligarse da prostitución. Son dúas caras dunha mesma realidade, xa que a trata de mulleres e menores, tanto nenos como nenas, con fin de explotación sexual, existe porque hai homes maioritariamente dispostos a prostituir mulleres e menores. A idea de progreso ten que ser para toda a cidadanía. Por iso, o noso modelo de sociedade é un onde as mulleres e as nenas e os nenos non sexan prostituídos. As institucións deben loitar pola detección e prevención da trata, protexer e asistir as víctimas e perseguir os delitos. O proxenetismo e a explotación sexual afecta directamente aos dereitos de igualdade, liberdade e dignidade das mulleres e menores. Trátase da forma máis cruel de violencia contra as persoas e convén non perder de vista o terrible impacto que ten nas víctimas e tamén en toda a sociedade. Nun contexto internacional de violencia estructural exercida contra as mulleres e os menores, a alianza ao patriarcado e o capital para mercantilizar as nosas vidas afecta especialmente as mulleres. É por iso que este día queremos reivindicar a loita feminista como ferramenta para acabar coa explotación e a trata, para que todas e todos, en todas partes, sexamos libres. Moitas gracias a todos polo acordo deste manifiesto. Seguimos a orden do día e, vamos a disculpar a Tania que por motivo de traballo me parece que non vai poder chegar e pasamos ao punto número 1, que é a aprobación da ata do 29 de xulio, dúas atas, do 29 de xulio e 16 de setembro. Alguna intervención sobre as atas? Votamos as dúas xuntas, é un problema? As dúas xuntas. Votos a favor da aprobación das atas do 29 de xulio e 16 de setembro. Votos a favor. Unanimidade. Aprobado. Pasamos ao segundo punto do orden do día, que é a moción do DNG relativa a que o Goberno Municipal incentive o autoconsumo solar fotovoltaico mediante a súa bonificación no IBI. Ten a palabra o portavoz do Bloque para defender a súa moción. Bo día a todas. Vivimos hoxe día unha suba xeneralizada dos prezos, algo que notamos cando enchemos o carro ao supermercado, pagamos a factura da luz ou a da calefacción. Isto afecta-nos tanto no plano individual como tamén no plano colectivo. E aínda máis, cando ainda non superamos a crise da COVID e xa temos encima unha crise pola alta inflación que estamos a sufrir. Desde algunhas institucións levase certo tempo impulsando a enerxía solar fotovoltaica. Agora, nunha situación tan crítica como a que estamos, coa subida xeralizada dos prezos, como decía antes,
sobre todo o prezo da luz. Non deberíamos desaproveitar a ocasión de incentivar o autoconsumo fotovoltaico. A crise enerxética levándose a un escenario de subidas de prezos de electricidade inabordables para a maioría da nosa veciñanza. O consumo fotovoltaico recibe subvencións, pero que tamén nos parece que dende o Concello, como unha institución próxima á veciñanza, debería incentivar este tipo de propostas que influen directamente nas familias do noso Concello. Hai uns meses a Xunta de Galicia concedeulle a este Concello a bandeira verde precisamente polo seu compromiso co medio ambiente. Pois ben, consideramos que esta moción que nos traemos aquí debía ser unha forma tamén de demostrar que merecemos esa bandeira verde que nos concedeu a Xunta. Pois parece unha forma de respeto polo medio ambiente e de incentivo ás enerxías renovables. O Real Decreto 2/2024 é o que lle permite aos concellos o cobro do IBI. Pois ben, esta normativa tamén permite aos concellos poder bonificar a quen instale este tipo de sistemas de enerxía solar. Motivos polos cales se debería incentivar o autoconsumo solar? Pois pola evidente reducción da factura da luz, que dados, como decía, a crise que estamos vivindo, consideramos que é superimportante para as nosas veciñas, porque é unha forma de protección contra o aumento desos custes, pola mellora da soberanía enerxética deste país e, por suposto, pola protección medioambiental que supón iso. Por iso consideramos que, desde este Concello se podería asumir a modificación da ordenanza fiscal para establecer estes tramos que nos aquí poñemos de bonificación do IBI, que nos propoñemos o 50% de bonificación do IBI durante 5 anos, así como o 50% do ICIO para aquelas veciñas que opten por este modo de autoconsumo. O representante do PSOE quere dicir algo. O único que teño que comentar, eu creo que aportei unha pregunta para saber se había algunha axuda por parte do Concello para este tipo de tecnoloxías ou de instalacións. Tamén supoño que contestará, que me chegará con esa contestación, pero quería saber, quería dicirlle que penso que debería, se non aceptar esta moción, facer algo para axudar a xente a poñer este tipo de instalacións, xa que hai moitísimos concellos repartidos por toda España que teñen non só a bonificación do 50%, senón do 100%. Entón creo que Outeiro podería empezar a facer movimentos para ese tipo de accións. Nada máis. Nosotros xa temos algún tipo de bonificación. Teño aquí a ordenanza adiante, e os actos de edificacións ou uso de solo que teñen por obxecto a modificación das condicións de prestación de actividades co obxecto de diminuir, non se refiere só ás fotovoltaicas, o seu impacto ambiental, disfrutarán dunha bonificación do 50% sobre a cota tributaria. Posiblemente, dada a situación que se está dando neste país desde fai un tempo, de unha maneira brutal, co coste das energías, eu entendo que por varias circunstancias, pero sobre todo por unha malísima gestión dos gobernos que toman a decisión neste sentido, porque eu entendo que unha das cousas que encarece tantísimo o precio da luz é a falta de sistemas productivos de energía eléctrica, o sea, que produzcan energía eléctrica. E hai varios. Hai uns que son absolutamente dependentes de outros países, que agora en algún caso que non era o noso precisamente, dependen de un país que non llevamos a poñer adjetivos, pero o país non, pero sobre todo os seus gobernos, pero xa sabemos como son, que non son precisamente democráticos e que toman decisións que perjudican de unha maneira brutal a comunidade internacional, neste caso a España e a toda a Unión Europea, non? Ese é un dos problemas que deriva o precio da luz, pero deriva de outras cousas, non? Deriva de moitas outras cousas, deriva de por exemplo, que nos quedamos sin suministros e acaba de aprobar un decreto, como fai este goberno, prácticamente todo fai por decreto, un decreto lei onde nos pode cortar a luz a compañía eléctrica cando queira 3 horas. Me parece que isto xa fai tempo que non sucede neste país, non? O sea, que hai tanto autoritarismo. Eso é serio,
Entonces, porque claro, a mellor ustedes non queren que eu fale deso, queren simplemente vamos a rebaixar os impostos no Concello que estén máis baratos e punto e aparte. E despois ao mellor tamén terminan dicindo como outro día que, bueno, que onde gobernan ustedes non o fan. Ao mellor tamén terminan dicindo eso. Pero eu quero un pouco saber por que chegamos aquí, porque non é só chegamos e aí todos temos que poñer o noso granito de arena. Non xa o tiñamos posto fai tempo, antes de chegar a esta situación. Aquí temos unha ordenanza que está aprobada de decano, pero... De 2000... Esa redacción 2015. O 17 de marzo de 2015. Quero dicir que nosotros, por algo, temos a bandeira verde, non a temos por casualidade. Simplemente a temos porque traballamos neste tema. E moito máis hai que traballar, non? Pero eu veño de falar fai un rato nun foro onde as administracións que realmente manexan o diñeiro, que realmente manexan os impostos, os nosos impostos, que é fundamentalmente a Administración General do Estado, pois recauda en 6 meses 22.000 millóns de euros máis que no ano anterior, e as concellos non sabemos nada, se nos vai a tocar un pouco máis, vai haber 140.000 millóns de euros da Unión Europea, e os concellos tampouco sabemos nada se vamos a ter axudas para eso. Ao mesmo tempo que se sube pois o salario mínimo interprofesional dun 30%, que me parece que está ben, pero que ese salario mínimo afecta a un servicio, por exemplo, como o de axuda a domicilio, con unhas 20 e pico traballadoras, que quen non sufraga ese aumento de precios e ese aumento de costos é o Concello, con cantidades ingentes de diñeiro. Por qué? Porque os que teñen que cumprir a súa competencia, como é o Estado español, non aporta o 50% que comprometeu cando creou a Lei de Dependencia, por poñer exemplos, non? Entón, hai que ir vendo por que pasan as cousas, non? A nosotros, se só tuviéramos que cumprir as nosas competencias e os nosos veciños estuveran atendidos cumplindo só as nosas competencias e o Estado cumplir as súas, pois evidentemente poderíamos rebaixar os impostos seguramente hasta por debaixo do mínimo, que non se pode facer, non? Pero isto podríamos facer. E as tasas, e todo tipo de temas, pero nestas situacións, sinceramente, temos que andarnos con cuidado os concellos, porque estamos abocados a prestar servicios que non son nosos, porque os demais non nos prestan, porque quen nos ten que prestar non nos presta. E nosotros non podemos abandonar a población, nós non podemos abandonar os papás e os nenos para que non concilien e non poden ir a traballar, non o podemos facer, porque senón seríamos irresponsables, non podemos abandonar as persoas maiores por moito diñeiro que nos coste no propio Concello e non seña da nosa competencia, e evidentemente o facemos, e iso nos leva consigo a que temos que ter un presupuesto. Entonces, pero a pesar de todo eso, que eu quero decir, porque cando se fala de baixar ou subir impuestos, deberíamos decir pa qué, porque somos moi dados a sacar ocurrencias cada pouco, pois subimos isto ou baixamos o outro. Non, hai que saber por qué e pa qué. Entón, por todos estes motivos, a baixa de impuestos nun concello, e falábamos en este foro que acabo de estar fai un ratiño con outros alcaldes, e nos parece, creo que en calquera concello, moi difícil de baixar impuestos. E nos pequenos todavía máis, porque encima somos os que, prestando os mesmos servicios, cobramos menos impostos. E non hai máis que botar unha vista todo ao redor e podémoslo ver, a como costan os servicios nun concello como este, a como os costan na capital da provincia desta provincia, sin ir máis lexos, non, pero se pode estender a calquera outra capital da provincia. Entón, con esas situacións, pois hai que andar con moito cuidado. Pero, bueno, nós a pesar deso xa temos por aquí unha serie de exencións para certas cousas. E seguramente, non sei se para o próximo pleno, pero, bueno, desde logo dentro deste ano, vamos a fazer unha modificación de ordenanzas para incentivar que a xente, evidentemente, lle coste o menos posible instalar sistemas dese tipo, xa que a Administración Central non se preocupa de cumprir as súas obligacións para manter uns precios razonables e adecuados da enerxía, porque que eu non sei como se poden sonreír cando temos o megavatio a máis de 200 euros e a veces a 500, e cando realmente falábamos de pobreza energética con outro goberno cando estaba a 70 e a 50, e
E falaban de pobreza energética e falaban de dimisións. E ustedes agora están con toda tranquilidade, tendo os, porque se daqueles ciudadanos estaban en pobreza energética, que estarían? É que agora non sei que palabra hai que aplicar para que unha persona poida sostenerse na vida con este precio de combustibles, de energía eléctrica, de gas, que é insostenible. Realmente, pero non me refiero solo aos ciudadanos, que é gravísimo. Decía alguén, o outro día dicía, oye, mira, se grave é que un ciudadano lle coste moito pagar o precio da luz, e que hai empresas, sobre todo autónomos, pequenos, co que seguramente lle vai pasar é que co aumento dos precios dos combustibles lle vai inviabilizar o seu negocio. E eu creo que algúns lle está inviabilizando o seu negocio. E tendrán que cerrar, porque é insostenible. Entón, eu creo que estas cousas hai que tratalas con certo cuidado, porque, senón, claro, xa sei que a ustedes non lles gusta escoitar todo isto, pero as consecuencias de todo isto é que traigamos aquí unha moción como esta. E que nosotros, ademais, temos que facer un esforzo, que o vamos a facer. E vamos a traer máis pronto que tarde, espero que non quero adquirir un compromiso, pero dada a situación de dificultad, para que, como moito, para primeiro de ano poida entrar en vigor unha ordenanza que reduzca algunhas cousas das que supoñen unha necesidade tanto para os consumidores, población en general, como para as empresas, autónomos, etc., que calquera ten unha dependencia grande das energías, de energía en sí, non? Entón, evidentemente, de cara ás energías renovables, de cara que hai moitos tipos, non é solamente a fotovoltaica. Por eso, nosotros non vamos a poder decir que sí, porque realmente debemos de tratar todo tipo de energías alternativas e todo tipo de sistemas que poden supoñer un aforro de energía. Pois pode ser por poñer un exemplo, pode ser a mellora dunha fachada dunha casa que leve consigo que se consuma menos calefacción, pode ser, a unha empresa que ademais vai instalar algún tipo de energía alternativa, de biomasa, por exemplo, que ao mesmo tempo que produce energía de aí está contribuindo a limpiar os montes, etc. Seguramente por eso leva un certo tempo e seguramente non será perfecta elaborar unha ordenanza que nos permite mellorar nese aspecto. Pero, de todas formas, como ademais ustedes representan o goberno de España, calquera das dúas partes, eu quero lle decir, para que se conciencien ustedes tamén, é dicirlo aquí en este foro, para que realmente se tome conciencia desde o goberno de España e se tome en conta o problema que está generando na sociedade. Porque aunque nosotros non lle cobramos o IBI, se nosotros non lle cobráramos o IBI pola instalación de placas, se nosotros non cobráramos o ICI pola instalación de placas, os ciudadanos deste país prácticamente teñen o mesmo problema, porque o problema non é da instalación do que costa o IBI ou o ICI desas. O problema é o coste da enerxía en sí. Ese é o gran problema. É que non se destinen fondos, sobre todo desta cantidad de fondos extraordinarios e ingentes, que ven para facilitarlle a vida á xente. Que ese é como se lle facilita a vida á xente. Oiga, usted, a ver se pode ter enerxía ao precio que tiña fai 4 anos. A ver como conseguimos que teña enerxía ao precio que tiña fai 4 anos. Que nese momento ustedes xa decían que estaban en pobreza energética, pero que se multiplicou por 4, por 5 e por 6 o precio, e agora ustedes veñen a un concello e dicir, a ver se lle baixa un pouquiño o ICI ou o IBI. Oiga, eso creo que con eso que queren maquillar. Nosotros non estamos dispostos a maquillar. Nosotros vamos a fazer un esforzo, porque xa o temos aquí, xa o temos demostrado, e seguiramos facendo. Pero esta moción nos parece moi incompleta, e simplemente que é unha lavada de cara para que ustedes se sintan como un pouco máis ante a xente, que, mira, nosotros que responsables somos, que aunque somos os culpables e os responsables de que ya hayan subido a electricidade ao 300%, ahora vamos a pedir polo menos que o Concello, que é o único que non ten recursos de todas as administracións, porque é o único sitio onde van os recursos mínimos de todos nosotros,
e a inmensa gestión, a inmensa cantidad de dinheiro. Acabo de dar antes unha cifra que xa é dos primeiros 7 meses, se non me equivoco, de ingresos de 22.000 millóns de euros por parte do Goberno Central, eso non se notou absolutamente. E non sei se vai notar agora algo a raíz da presión de cara ás eleccións generales municipales e autonómicas da proposta de baixada de impostos por parte da oposición. Que claro, o que antes era no é no, agora xa empeza a ser sí, e xa empeza porque empezan a preocuparse porque as eleccións empezan as encuestas xa hasta o CIS e costa caro xa maquillalas de tal maneira que parezca que se poden ganar. Entonces, nosotros en principio non lle podemos decir que sí a esta moción e sobre todo non lle podemos decir que sí porque hai que completala moito máis, hai que buscar máis formas de incentivar a xente para que aforre enerxía. Bueno, insisto, igual en calquera momento non o fan a forrar, porque isto a mellor non está moi extendido, pero hai un decreto de fai menos dunha semana onde se lle autoriza a rede eléctrica a cortarlle a luz a calquera ciudadano 3 horas, o sea, casi nada. Entonces, realmente me parece que é preocupante o que está pasando e nosotros, home, pues con o noso grado de area, que, insisto, non nosotros, sino en calquera concello deste país, non debería de, sobre todo dos pequenos concellos, sobre todo dos pequenos concellos, porque os recursos dos grandes concellos teñen pouco que ver con os pequenos. Primeiro, polos costes que teñen os servicios, pola concentración de población, e segundo, polos impostos que cobran. Pero dos pequenos concellos, que conocemos perfectamente, que os ciudadanos non poden pagar unha alta taxa de impostos, pois realmente os pequenos concellos estamos nunha dificultade enorme para prestar os nosos servicios e os servicios que non prestan outros. Entonces, nosotros en este caso non lle podemos decir que si esta moción, aunque espero que en plazo razonable poidamos modificar a ordenanza para, seguramente isto tamén entrará e entrarán algunhas cousas máis para que as inversións que fagan os ciudadanos obligados por esta necesidade que teñen pola malísima gestión que está facendo este goberno do tratamento das energías, pois os leve, os está levando a cambios de hábito, a cambios de consumo de energía, a refuerzo dos aislamientos, etcétera, etcétera, para poder soportar, de alguma maneira, ese precio de energía que é realmente insostenible, impresentable, e de... Seguramente que se ustedes estuveran na oposición estarían chamando austericidio energético, como mínimo. Non sei se quere decir algo máis. Non. Pois entón vamos pasar a... Quere decir algo usted con respecto a isto? Entón vamos a pasar a votar a moción. Votos a favor da moción? 4. Votos en contra? 8. Queda o resultado. Que non temos un rogo. É unha pregunta. Sí. Empezo polo rogo. Sí. Mari Carmen Acacio López, na súa comisión de voceira do Grupo Municipal Socialista, di que dado o aumento de poboación que ten experimentado a parroquia de Mosteiro, probablemente polo desexo da cidadanía de trasladarse a vivir da cidade ao campo e pola súa cercanía á capital da provincia, comprobamos moitas carencias en canto a servicios relacionados co lecer infantil. Así mesmo, tampouco atopamos ningunha intención por parte deste Concello de desenvolver plans de instalación de ximnasios ao aire libre, como se ocorre nas zonas de Guillaro Santa Isabel. Ese lugar, nun inicio habitado por diferentes familias que pouco a pouco se estableceron ali, paseus a ser casi unha urbanización planificada, semellante ás existentes en Guillar, Matela, Palloza ou Santa Isabel. Seguramente que existe nas proximidades do núcleo poboacional un lugar dependente do Concello no que poder establecer un parque que permita aos rapaces e rapazas máis pequenos daquela zoa e das parroquias máis pretas poder reunirse e gozar do seu tempo lecer. Tamén debería haber espazo abondo para instalar un ximnasio ao aire libre. Sería un lugar de convivencia tanto para os cativos como para os seus proxenitores e familiares e adultos. Por todo iso, presento o seguinte rogo, que o Concello de Outeiro e Rei faga as xestións necesarias para construir un parque infantil e de adultos
que satisfaga as necesidades da poboación en aumento a parroquia de Mosteiro para así equipararse ao resto de urbanizacións. Non tenía que contestar, pero vou dar unhas pinceladas. Primeiro, Mosteiro non é unha urbanización. Segundo, Mosteiro, o número de habitantes non o pode comparar usted con Guillar, porque multiplicaría Guillar por máis ou menos por 4. E terceiro e último, o Concello ten moitas parroquias, algunhas igual de pobladas que Mosteiro, e eu, evidentemente, a miña expectativa é seguir creando infraestructuras deportivas e de lecer en todo o municipio. Aunque a veces, cando creamos algunha infraestructura deportiva ou de lecer, pois se nos critica, pero bueno, é igual. Nosotros, evidentemente, vamos a estar nesa línea, vamos a seguir creando infraestructuras dese tipo, e vamos a irlas repartindo con criterio o máis objetivo posible. E ademais, creo que seguramente habrá que crearlas en máis sitios que a ese, pero bueno, todo tendo en conta o que dicía eu antes, porque é moi importante ter en conta o que dicía eu antes, as potencialidades económicas que podemos ter para poder fazer esas cousas e os servicios que estamos dando en función dos impostos que cobramos, porque todo eso vai unido. E, sobre todo, os servicios que estamos dando, que non son da nosa competencia, porque se eses servicios que non son da nosa competencia os retiráramos, bueno, crearíamos un problema inmenso a toda a población de Outeiro, pero inmenso, os mesmos maiores cos rapaciños novos, cos papás dos rapaciños novos, sería un problema inmenso, e non o vamos a facer nunca. O deixen moitas veces, para min, eso nunca vai a suceder. E o resto, polo menos mente seu señor alcalde, e o resto, pois xa veremos o que vamos a poder facendo. Pero, bueno, eu creo que nos podemos comparar perfectamente cos concellos limítrofes, incluso co da capital da provincia, e, sobre todo, tamén me gusta este ruago. Me gusta porque demostra que cando en todos os concellos vais a población, hai un en toda a provincia de Lugo, que nos últimos anos creceu así como 30%. Eso requiere demanda de servicios, e se van creando servicios, e constantemente temos que estar creando servicios e peleándonos con outras administracións para que moitos servicios que non son ni siquiera competencia nosa se vayan creando. Pero eso iría levar consigo aparexado esa descentralización deses fondos europeos por parte do Goberno de España, que debería estar dicíndonos aos concellos. Mire, Zapatero, que foi bastante irresponsable, e polo menos ainda tuvo a visión nun momento determinado. O que pasa que eu creo que non o fixo correctamente, e despois, e ao mellor non todo o mundo fomos tampouco suficientemente sensatos para fazer esas inversións. Cando había un momento de crisis, fixo un reparto importante de fondos de cara aos municipios, e para nós, pois, nos valeu para facer obras interesantes e inversións interesantes. Fixo un reparto de 8.000 millóns para todos os municipios de España, que son 8.000. Pois, de 140.000 millóns de euros que lle chega a este goberno de fondos extraordinarios, non sabemos nada. E usted pertenece a ese mismo partido que goberna en España. Entonces, bueno, pois nós, xa digo, vamos a seguir nesa dirección, nesa línea, e crearemos servicios de todo tipo ao ritmo que o permita a economía e a situación de crisis que volvemos a ter cada día máis grave, nos vai permitindo poder ir desarrollando. A pregunta? Las preguntas son as seguintes, tamén presentadas polo Grupo Municipal Socialista. Que medidas están tomando por parte do Concello para a promoción das enerxías renovables entre os veciños e veciñas de Outeiro de Rei? Vistas as actuacións na senda peonilla e ciclista de Guillar e a de Bonxe, teñen algún outro plan para a adaptación de outras vías municipais aos novos retos relacionados coa promoción de uso de vehículos non contaminantes como a bicicleta ou monopatín? Ese é un, son as dúas. Non recordo como era a primeira. A primeira, que medidas se están tomando por parte...
Bueno, pois un pouco que dicía antes, esa ordenanza que temos de fai tempo que iremos actualizando máis e son as medidas que podemos decir que se toman desde o Concello. Evidentemente a axilidade en calquer tipo de tramitación de calquera licencia e as actuacións ás que se refiere usted, pois me parece que para un concello como este, do tamaño que ten, xa me parecen extraordinarias, porque se nos damos unha volta todo alrededor, seguramente é difícil ver unha cantidad de sendas peoniles con esa calidad que se están facendo e que ainda se olvidou de algún, o mío non o sabe, e outra que vai ir desde o núcleo urbano hasta o propio colegio, pola parte de abaixo, e me parece que dicen moito do que fai este equipo de goberno e confirman que temos unha bandeira verde con toda a razón do mundo. Non hai máis asuntos, non? No. Isto cual levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.